A clase obreira en Rusia, no primeiro terzo do século XX, era prácticamente inexistente, supuña unha parte moi pequena da poboación. A parte máis grande da poboación era o campesiñado. De feito, os principais revolucionarios que había en Rusia eran os socialistas revolucionarios, que non eran comunistas, eran, bueno, un xente político bastante curioso que se dedicaba ao terrorismo e tal, e tiña moita forza entre o campesiñado. Entón, Lenin, na súa formulación, sendo consciente, como dixemos antes, que a única clase revolucionaria e a clase antagónica realmente é o proletariado, non só por estas cuestións que falamos antes de que é o único que non ten medios de producción e tal e cual, sino tamén porque na época, seguramente tamén agora, o campesiñado sempre foi un estatus social moito máis conservador, e o proletariado sempre foi moito máis progresista polas súas propias condicións de vida, non? O traballo na fábrica en colectivo era moi diferente do traballo unifamiliar dos campesiños, etc. Entón, Lenin analizou este tipo de cuestións, entón analizou a hexemonía como a iso, como a loita da clase obreira, a dirixencia que tiña que ter a clase obreira entre o resto de clases explotadas para loitar contra o Estado zarista neste caso. Tamén a Comintern, de feito esta foi a última das formulacións antes de Gramsci, se estudou houve algúns documentos da Comintern o tema da hexemonía, e desta vez foi a primeira vez que se estendeu o termo de hexemonía non só para pensar na clase obreira, é dicir, no dominio que tiña que ter a clase obreira sobre o campesiñado e as outras clases subalternas, sino tamén para falar do dominio da burguesía sobre a clase obreira. E aquí no Comintern formulouse o concepto de hexemonía pois como o dominio que tiña a burguesía o facer que a clase obreira, en vez de dedicarse á loita política, se dedicase exclusivamente á loita económica. É dicir, a loita política entendémola como a conquista do Estado, do poder do Estado, e a loita económica como a loita sindical destinada únicamente ás mellores económicas dentro do seo da clase traballadora. Isto conduce, se vos dades conta, a un certo isolacionismo. É dicir, cando a clase traballadora non é o 99% da xente, porque non o era entón e non é agora, se dedica única e exclusivamente ás súas mellores materiais, acabase separando das outras clases subalternas. É dicir, se a clase traballadora en Italia se dedicaba ás súas reivindicacións única e exclusivamente ás súas reivindicacións corporativistas, pois o que acaba facendo era afastarse ao campesiñado, cando en realidad o campesiñado e a clase obreira tiñan unha loita común contra a burguesía. Entón, neste contexto se analiza o concepto de hexemonía, que é diferente, como imos ver, do que tiña Gramsci, non? Nada máis dicir que este último concepto de hexemonía seguramente foi o que coñeceu Gramsci de primeira man, foi o primeiro que coñeceu e a partir do cal desenvolveu o seu, porque Gramsci participou como dirixente do PCI, do Partido Comunista Italiano, nos diferentes congresos da Comintern, e ali pois discutiu e esas cousas que facían a Comintern. Entón, na súa primeira formulación do concepto de hexemonía semellábase moito a hexemonía a que definiran os documentos da Comintern, pois que era unha alianza de clase do proletariado con outros grupos explotados, principalmente o campesiñado. Entón, esta idea de que a clase traballadora debería facer certas concesións para gañar para o seu bando o campesiñado, non? É dicir, non pensar únicamente en xeito corporativista como mellorar a clase traballadora, sino que seguramente teria que facer algunhas concesións, poño por caso algunha cousa que nos poida parecer moi gráfica, pois deixamos de producir tanto para que os campesiños de tal vivan mellor, ainda que nós, os obreiros das cidades, non vivamos tan ben, non? Pois este tipo de concesións que se formularían unha visión estratégica de acabar facendo a revolución e unha loita moito máis frontal contra a burguesía. Esta sería a primeira formulación que fixo Gramsci, incluiu tamén pois esta componente ético-política, é dicir, a dirixencia da clase dominante como unha dirixencia ético-política e moral. É dicir, impoñer a nosa visión do mundo, a visión do mundo da clase que ten a hexemonía sobre o resto das clases sociais. Cal é a cuestión? Que esta visión ético-política teña que ir acompañada sempre tamén dunha dominación económica, dunha dominación, por así decirlo, material. Por qué? Porque a burguesía non quería unha hexemonía para impoñer a súa visión do mundo e xa está. Quería a súa hexemonía para impoñer a súa visión do mundo e deste xeito poder seguir mantendo as relacións de produción e de explotación cara ás outras clases subalternas. E isto digo un pouco por todas estas teorías da conspiración dos masóns ou de tal e de cual hai un grupo que quere impoñer a súa visión do mundo tal e cual. A ver, se facemos un análisis serio da sociedade, un grupo, se quere impoñer o seu punto de vista, vai ser porque hai uns intereses materiais detrás. É moi difícil pensar nun grupo que queira
impoñer o seu grupo o seu punto de vista se non ten simplemente por impoñelo, porque lle gusta moito o seu punto de vista e pensa que o tal. Sempre, e por iso a análise de Gramsci, ou a análise tamén materialista, sempre vai haber uns intereses económicos detrás que determinen esta visión do mundo que se quere impoñer, non? Ben, entón, esta foi a formulación inicial e a partir de aí, pois, Gramsci estendeu. Pasou deste concepto da hexemonía como dominio que ten que ter a clase traballadora sobre as outras clases subalternas ou como dominio que ten a burguesía sobre a clase traballadora para que se aílle do resto das clases subalternas como un concepto moito máis rico nas sociedades capitalistas avanzadas. Este concepto tomo a partir dun concepto do poder dual de Maquiavelo, por iso tamén me parece interesante ir unindo ideas, porque ao fin e ao cabo a maioría de parte das ideas da historia do pensamento están relacionadas, e que era o concepto do centauro, non? Que é Maquiavelo no seu momento pensara como a sociedade ten dúas partes, se poden representar no centauro, que son as leis e as armas, que en ciencia política se coñece como soft power e hard power, que aquí poderemos traducir en termos de Gramsci como hexemonía e coerción. Entón, lo que entende é que hai dous modos de dominio de clase, mediante a cultura ou a ideoloxía, que se basa no consentimento, que é a hexemonía, ou mediante a coerción ou a represión, que se basa na violencia, e que sería, pois, a represión máis pura do Estado, non? Estamos considerando a cultura e a ideoloxía sinónimos de coerción e represión? Non sinónimos exactamente, pero sí que forman parte dun conxunto máis grande que sería a hexemonía. Vale. Hexemonía cultural e política e ideolóxica. É un pouco máis complexo que isto, pero para intentar simplificalo, imos deixalo niso. Entón, aquí hai unha cousa tamén interesante. Gramsci, na súa formulación inicial, adoptou esta diferenza entre clase dominante e clase dirixente. A clase dirixente está orientada á dirección política e moral entre as outras clases subalternas, é dicir, a pura convencemento, por así dicirlo, ideolóxico, moral, político, entre o resto de clases, non son a propia clase, sino entre o resto de clases. Pois a dominante de clase ou clase dominante iría pensada para, por así dicirlo, esmagar a clase antagónica. Tamén por iso quixen introducir un pouco a cuestión das clases, a antagonismo e tal. Porque esmagar, non esmagar como facer desaparecer físicamente, porque en realidad a burguesía non pode facer desaparecer físicamente o proletariado, porque acabaría o capitalismo se non houvese proletariado, é dicir, o proletariado non é a forza de movimento do capitalismo, entón non pode querer facer desaparecer físicamente o proletariado como tal, como si querería o proletariado que a burguesía nunha revolución socialista, pero que sí que quere illar os componentes máis revolucionarios ou máis antagónicos da loita do proletariado, mentres que asume certos componentes non directamente antagónicos ca súa loita. Vou intentar poñelo un pouco máis en concreto. Penso que isto se pode ver máis fácil con exemplos, bueno, agora falase moitísimo, non? Do ecoloxismo, do feminismo, todas estas cuestións. A cuestión do ecoloxismo, por exemplo, se fai unha análise seria do problema de emerxencia climática que hai agora mesmo no mundo, non podemos non chegar a análise de que o problema do ecoloxismo é un problema do capitalismo, é dicir, o capitalismo é unha forma de produción que se basea en producir máis e máis e máis, en obter o máximo lucro posible, para iso ten que cargarse o planeta, non lle importa demasiado a cuestión do planeta. Como esta é unha demanda social que é cada vez máis grande e que é imposible negar dende o punto de vista científico, que é o que fan as clases dominantes, pois adoptan certas cuestións da loita ecoloxista que non son directamente antagónicas co capitalismo para así poder asumir a loita ecolóxica como propia e, por así decirlo, neutralizar todo o antagonismo que ten a loita ecolóxica. A clase dominante, efectivamente, pois adoptou algunhas destas cuestións da loita do ecoloxismo, absorbeunas como súas, dixo, sí, vale, perfecto, e neutralizou a componente máis determinantemente antagónica. Penso que se pode facer unha analoxía tamén co feminismo, e por non pasarme aquí de la trampa de la diversidade, tamén quixen poñer un exemplo dos servizos públicos. Isto foi o mesmo que pasou na posguerra da Segunda Guerra Mundial con todo o tema do estado de benestar e do estado dos servizos públicos. Ante o temor dunha revolución comunista ou socialista na Europa occidental, e vendo que media Europa xa estaba baixo réximes socialistas, e ante a forza da clase obreira, que nos anos 50-60 era moi superior a que agora, as clases dominantes que fixeron, a burguesía que fixo unha serie de concesións, que é o estado do benestar, educación pública, servizos sociais, sanidade pública, para así, por así dicirlo, complacer a loita obreira,
pero neutralizando o componente plenamente antagónico desta loita, é dicir, o modo de produción. Se vos fixades, ao fin e ao cabo, os servizos públicos sí que poñen un freo ao mercado, pero non cuestionan de fondo o modo de produción capitalista. Entón, isto é un pouco a idea da dirixencia de clase e da hexemonía de Gramsci, non? Como adotar as diferentes loitas, como cooptar as diferentes loitas para neutralizar a súa componente máis antagónica e así permitir a supervivencia do capitalismo no campo da loita das ideas.